As obras que se están a levar a cabo no edificio do Club de Remo contan cun orzamento duns 40.000 euros, financiados a través dun convenio asinado polo Concello coa Secretaría Xeral para o Deporte, organismo que aporta o 50% do custe da actuación. Segundo explicou o alcalde Santiago Freire, a mellora do edificio ten como principal finalidade a estabilización da súa estrutura, o tempo que se busca tamén a súa impermeabilización. Para reafirmar a consistencia dese edificio, para mellorar as condicións de estanqueidade e de aillamento e tamén para, digamos, incrementar a capacidade portante do mesmo, tendo en conta que ali entrenan pois, un volumen importante de usuarios, unha parte desa actividade desenvolvese na planta primeira do edificio e todas estas melloras o que buscan é que ese edificio teña a maior estabilidade posible, garantir a súa durabilidade no tempo con eses pilares metálicos e ese reforzo da estrutura. O Concello traballa tamén en aumentar as instalacións das que dispón o Club de Remo. Así ten intención de acondicionar e equipar unha antiga nave situada en Abruñeiras, na parroquia de Barro, hoxe xa propiedade municipal, para que sexa tamén empregada polo club para as súas actividades e almacén. Se van a dar os pasos para acondicionar tanto interior como exteriormente esa nave como instalación náutica deportiva. Paralelamente estáse facendo unha xestión con Portos de Galicia para a instalación de un pantalán que conecte a rampa de baixada desa nave de Abruñeiras co que é a canle interior da escolleira, de maneira que os usuarios desas actividades deportivas pois, podan sair a navegar nunhas condicións axeitadas. Entendemos que vai a supoñer un reforzo do que é as instalacións que ten a súa disposición o Clube de Remo.